Recuerdo que en varias ocasiones visitantes al museo me preguntaban si el péndulo de Foucault era un reloj. Y yo, con cierta sorna, les contestaba que sí, o que al menos era un cronómetro. Sirve para medir el paso del tiempo. Los valores que tiene el péndulo de Foucault radican en que hace plantear muchas preguntas. No sirve solamente para ver cómo gira la Tierra, sirve para marcar el paso, para marcar el ritmo. Es el corazón de la Casa de las Ciencias. Nun tempo non que a maior parte da xente do mundo xa non ten acceso ao firmamento dende as súas casas, unha máquina como este proxector de planetario é máis importante que nunca. Se a escuridade alrededor dela é suficiente, como nesta sala do planetario, fai falla moi pouca luz para proxectar un ceo enteiro cheo de estrelas. Con este proxector podemos amosar o firmamento de calquera lugar do mundo e en calquera momento, da igual que sexa no pasado, hoxe ou no futuro. Daquela é unha máquina do tempo que levou de viaxe a millóns de persoas nestes 35 anos que leva funcionando na Casa das Ciencias.